Estamos convencidos de que un dos ingredientes necesarios para reducir o desemprego, sobre todo o desemprego juvenil, é mellorar a formación das eh, dos mozos e das mozas que están nesta situación. O número de mozos e mozas no paro reducirse a metade desde abril de 2009, pero ainda seguimos tendo 27.000 mozos en situación de desemprego. A decisión de hoxe é organizar cursos para especializar a 2.500 mozos e a principal novedade é que faremos a formación a porta, é dicir, en, aquellos, en aqueles concellos rurais onde de momento non se estaba facendo ningún tipo de curso de formación por non ter instalacións axeitadas para facelo co cual vamos a levar a formación aí onde viven os mozos, onde viven as mozas, e poder facelo no seu termo municipal e, en consecuencia, preto da casa para seguir insistindo no compromiso do desemprego e, moi especialmente, do desemprego no ámbito rural.